Unha caixa e nada máis? Unha caixa seca? Sí, chamase Marcela. Pero ha sido duro con el Banco de España, al que acusa directamente de haber desmantelado el sistema de cajas. Luis Pineda no se anda por las ramas y tacha a Miguel Ángel Fernández Ordóñez. En serio lle puxeches o nome de vaca a unha caixa? Pineda afirma esta noche en nuestra fase. É que ten de malo. Nada. Lamentablemente É un pouco absurdo. han sido asesinadas. Iba a poñer George, por George Clooney. Las cajas de ahorros habían Pero sentín que se estaba infravalorando. la puerta de pantalla más A quen? A George, non? puerta de mercado. No, a Marcelo. Ahora hay bancos. ¿Y para qué son los bancos? Para que haya títulos. Y los títulos entren en el siglo mundial, que son los mercados financieros. Imaginas como sería vivir nunha caixa? Non... Pero non nunha caixa calquera. Nunha guai. Que a súa cinta americana, as súas direccións de correos e demais. Veña, máis pa vida. Viviríamos nun mundo de caixas. Con hoteles de 3, 4, 5 caixas. E habería casa-caixas, aparta-caixas, e telecaixas. E como volvas a decir a palabra caixa, xuro que che meto na que estás e che mando de cabeza a Moscú. Só que claro, a xente tería a mentalidade un pouco cadrada. Porque caixas redondas... Algún hai, pero non molan tanto. Para. E ademais, son moito menos útiles. Porque que podes guardar nunha caixa redonda? Papel higiénico? Home, sí, pero... Para que necesitarías guardar papel nunha caixa? Entón... Seguramente non habería política. Porque se todo o mundo pensara igual... Ou habería un só líder, como Hitler. Pero que Hitler era tan horroroso. Pois mete nunha das túas malditas caixas cadradas. Sí, sería unha opción. SES estará no Auditorio Municipal de Narón, Socran no Liceo Mutante en Pontevedra, Guadi Galego no Auditorio Municipal de Cedeira, Narca de Marcela, Artesán, Marcela, ¿dónde estás? Ivane no Pap Gatos, a Lona Sí, Catedral, que che vai a responder. Rock Galego, Melide, de aquí da Ría, está tocando no Barcoruxo, Juez Milidaus, Marcela, Pes en Vigo, Marcela. as cousas para o sábado 28, estaban de Perquilos, estarán tocando na Quintalla de Pichel en Compostela, máis acompañados polo Raiva. Imaginas como sería vivir nunha peceira? George.